A festa da empanada chegou a Allariz un ano máis logo de celebrarse desde 1971 e ser unha das principais festas gastronómicas da provincia, consolidada co paso dos anos. A vila Carón do Río Arnoia encheuse un ano máis de postos de empanadas, onde os asistentes puideron degustar unha das máis grandes e variadas exposicións de empanadas típicas galegas. Se hai algo que destaca desta celebración é a multitude de oferta. Os amantes deste manxar poden eses días gozar da empanada en todas as súas variedades, desde os produtos máis clásicos elaborados con carne, atún ou bacallau, ata outros máis innovadores, preparados con cogumelos, gambas, polbo, congro, chourizo ou lura. Inaugurouse a paparota coa apertura da xornada gastronómica con degustación da empanada de Allariz nos xardíns do Museo do Coiro, cunha alta participación da veciñanza, pero tamén de moitos visitantes.